Boas tardes, Santiago. Boas tardes, Santiago. Van facer tamén a súa aportación musical e a súa aportación económica para as PANEPS, que son esa asociación de pais de nenos que teñen problemas psicosociais. Así que aquí están estes xóvenes rapaces pois facendo tamén a súa contribución económica musical. Son Drinking Tinto, a nosa canción. Arriba, Drinking Tinto. Empezamos fai tempo no jalfón dun tapiceiro, rodeado de goma espuma e de asientos moi vellos, que encaruxamos en leiras e cotechos. Un grupo de amigos con espírito roqueiro. Ey! Uai, oh, vai. Uai, oh, vai, vai, vai. Uai, ai, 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 oh, vai. Uai, oh, vai, vai, vai. Estamos aquí pra armar a festa, bebendo tinto e amarrando unha chea. Agora xa non hai quen nos pare. Drinking tinto en todos os bares, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na fala galega. Eua. Empezamos fai tempo no jalfón dun tapiceiro, rodeado de goma espuma e de asientos moi vellos, que taruxamos en leiras e cortellos. Un grupo de amigos con espírito roqueiro. Uai, oh, vai. Uai, oh, vai, vai, vai. Uai, ai, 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 oh, vai. Uai, oh, vai, vai, vai. Porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na fala galega, porque son cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na fala galega. Drinking Tinto, que como ben din, manteñen un compromiso co idioma galego un poquiño máis adiante, Elga, que así a xente poda admirar máis a túa beleza. Solos para que toda a mocidade baile e vostedes dende as súas casas. Drinking Tinto. Tinto. Cercando alto da Veiga, eu tiña unha parcela, xa tiña desde pequeno, de herencia de miña abuela. Eu alí. Arrasadoras que a querían arrasar. Todo foi non dicir nada e xa empezaron a excavar un pozo de 7 metros por onde iré a aujar. Óyeme, chaval, necesito tu parcela. Olvida tus recuerdos, ¿cuánto pides tú por ella? Olla, meu amigo, non hai compra nin hai venda, así que colle os cartos e vaia vostede á merda. Cerca do alto da Beija eu tiña unha parcela, xa tiña desde pequeno, de herencia de miña abuela. Eu alí tiña rebolos, tamén tiña unhas navizas, eu alí é como daba a miña dulce perica. Arriba de gran frescura, unha paisaxe celestial, un montón de paliadoras que a querían arrasar. Todo foi non decir nada e xa empezaron a excavar un pozo de 7 metros por onde iré a aujar. Merda, e la casa, jodestes miña parcela que tuvería dojas. Pobre de min, que será? Se o pasa la fresadora empeza todo a estoupar. Ai, esto non pode ser. Donde se veu esto? Pero isto en que país é? Tranquilo, e déixate estar, que despois de todo isto así non vai acabar. Mirando as paliadoras cunha pedra na man, mirando as paliadoras cunha pedra na man, mirando as paliadoras cunha pedra na man, mirando as paliadoras cunha pedra na man. Cunha pedra na man, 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 cunha pedra na man. Gracias, Peña. Peña, esta outra. Moi bien. Drinking Tinto, eh? Aquí é un nome. É un nome sonoro, é un nome Ben elixido. atractivo e ben axeitado. Sí, señor. Bueno, que che aconteceu a ti que me contabas aí atrás? Que che aconteceu a ti que conta?